prezo dos ovos non deixa de subir e a xente busca formas para autoabastecerse. Dende alugar galiñas ata crialas con incubadoras. Pero como facelo ben? Chocando ovos. Hoxe, no termómetro. 12:44 minutos do mediodía, por iso hoxe lles queremos falar deste método destas incubadoras, que seguro que moitos de vostedes coñecen, porque aquí no termómetro, Bernardo, estamos preocupados pola deriva que está tomando o prezo deste alimento básico, non? Volvemos ao súper. Rocío, 3 semanas despois, lembrarán na casa que hai 3 semanas falamos do prezo dos ovos, pois facemos unha media de como atopamos hoxe mesmo a dúcia de ovos. Dependerá, xa saben, do seu tamaño, da marca e do sistema de produción, o sistema de cría desas galiñas. Comezamos polos ovos de galiñas pechadas na gaiola. O grande, o de tamaño L, está a 2,80 €. Hai 3 semanas estaba a 2,47. No caso dos ovos campeiros, que son os de galiñas criadas en liberdade, atopamos a dúcia entre os 3,80 € e os 4,78 €. Comparei 3 marcas distintas. A media serían 4,30 €. A 3,60 € atopámolos no mes de marzo. Estes de aquí, que son ovos os de solo, que lle chaman, os que o propio envase pois indica galiñas criadas no chan do galiñeiro, os que non saen ao exterior, como é o caso dos campeiros. De acordo? Vin os de marca branca a 2,80 €, os de marca a 3,40 €. De media, a dúcia destes campeiros está a 3,10 €, cando na nosa última visita ao súper comprámolos a 2,74 €. E rematamos cos ecolóxicos, estes alimentados con materias primas que proceden da agricultura ecolóxica. Saben, o aire libre, cun mínimo de superficie por galiña para non superar os niveis de nitróxeno. Pois ben, unha dúcia, 5,40 €. É aquí onde notamos a suba máis considerable. En febreiro estaban a 4,70 €. En resumo, en función do tipo de ovo, atopamos subas de 30 céntimos, subas de 40 céntimos e de ata 70 céntimos en tan só 3 semanas. Os consumidores como levan? Pois mal. E os produtores? Alba, hola de novo. Hoxe estás cunha criadora de galiña piñeira aí en Betanzos. Cando tocará teito o precio dos ovos? Pois, Bernardo, eles levan no algo millor que os consumidores. Mari Carmen, algún día o precio dos ovos terá que estabilizarse, non? Home, é de supoñer, pero bueno, a nós non nos afecta tanto porque temos ovos nas nosas casas, pero bueno, as persoas que se dediquen a ovos de consumo, pois claro, algo afectaralles, me imagino, pero bueno, ao final, como todo, hase de estabilizar. Pois, Mari Carmen, xa que estamos a falar de ovos, ti, estábamolo a dicir, ti incubas ovos de galiña piñeira. Temos por aquí a incubadora, voume poñer deste lado para que Martín poda amosar ben a incubadora. Contanos como funciona isto. Vale, moi ben. Unha vez que a galiña pon o ovo, pois teñen que estar, hai que estar, eu incubos máis ou menos dunha semana. Entón, esa semana hai que voltear os ovos todos os días e según van as galiñas poñendo os ovos, eu voulles marcando, poñolles o distintivo que eu lles teño para saber de que femia e de que macho son. Claro, eso é importante, Mari Carmen, porque vos queredes manter esa raza de galiña piñeira e claro, aí van todos a vez e senón non hai como velos, non? Claro, efectivamente. Nós temos que saber exactamente, para o libro xenealóxico da raza, temos que saber de quen son fillos, tanto de pai como de nai. Que por eso, Mari Carmen, estamos a ver aquí dentro da incubadora que teñen esas letras, non? Claro, eu a cada galiña teñolle unhas iniciais, non? Que as teño eu estipuladas así. Entón, durante esa semana valos volteando e logo mételos na incubadora. Teñen que estar 18 días, 18 días, perdón, na incubadora e 3 días na nacedora. Mari Carmen, o de voltear os ovos que estábanos a contar, eso para que? Para que non se peguen os embrións. O sea, a galiña faino de maneira natural, non? Entón, a incubación artificial intenta imitar o mellor posible a incubación natural, que sería o ideal. Pero para seleccionar e conservar unha raza, non podemos traballar con galiñas que non nos dan feito, por decirlo de alguna maneira. Mari Carmen, pasa esa semana da incubadora, agora vamos poñer por aquí, agora sí ven o momento da nacedora que nos estabas a contar, non? Claro, entón os 18 días veñen a nacedora, porque aquí teñen que ter un grado de humedad máis alto.
Pois imos a ver se hai sorte cos pitiños, compañeiros. Dicíamos antes que a ver como iban eses ovos. Ai, mira, para aí, pero xa cantos hai, Mari Carmen? Sí, mira, vouche contar. Ai, que bonitos son. Eu, non... Ai, eu vou me levar un, Mira, cando nacen, digamos que eu poño aquí uns cacharriños con ventilación e metálicos e separo os ovos de unha nai e de outra e de pai. Entón, cando nace o pitiño, eu poñolle o color que tamén lle teño estipulado. Entón, eu xa sei que este pito é fillo de fulanito máis de fulanita. A partir de aquí, cando nacen todos, que xa penso que naceron, aquí hai piñeiros, hai cántabros, e hai 2 poliños de paduana, que tamén é unha raza que crío eu. Aquí ten que estar 18 días. Bueno, isto está soltando calorciño. Claro, teñen, a medida que van crecendo os poliños, hai que cambiarlle tamén esa temperatura, non? Claro, agora, estos unha vez que nacen xa salen daqui e van para as criadoras. Entón, nas criadoras, os primeiros días telos máis ou menos 35 grados, 34 grados con calor. Según van medrando, vaslles disminuindo a temperatura hasta que xa van para fora. Nesta época do ano xa van prontiño porque xa fai calor. No inverno botan máis tempo e con máis calorciña. E así estarían como se a propia pita incubara o ovo, entón, non? Bueno, a incubación artificial nunca é igual. Tes que ter os parámetros moi controlados, tanto a temperatura como a humedad, sobre todo a humedad. Mas para min é máis importante. Porque a temperatura, se ustes unhas décimas máis baixas, pois eso só vai significar que van a nacer un pouquillo unhas horas despois. Pero a humedad é moi importante. E nada, así que nacen. Tamén ás veces, cando son polos moi preciados para min, de animales que pertenezcan ao libro genealógico, se hai unha galiña que casualmente chocou, pois os pitiños agora collo e metollos á galiña para que os críe ela. Non peches todavía, pois nada, compañeiros, xa estaba a ver, nos conta Mari Carmen eses poliños. Eu a verdad que son... Podo coller un, Mari Carmen? Sí, muller. Espera, a ver se non mo cargo. Non, muller. Aí está, mira para aí. Un poliño, compañeiros, este proceso pois artificial, pero que intenta imitar a propia incubación da pita. E xa mirade para aí, nada, estes teñen nada, uns minutiños, unhas oriñas de vida, compañeiros. Mirade para aí. Bueno, estásenos a todos caendo a baba aquí. Compañeiros. Acabache de cagar. Vaya por Dios. Vaya por Dios. Vaya por Dios. Que llevamos facer? Está tamén a cara B dos poliños. Hai que contalo todo. Que maravilla. Maravilloso. Esto é o momento que se estraga aí. Ai, que bonito, poliño. Pobre. Bueno, da igual, Alba, que é fenomenal igualmente. Mirad aí como Mari Carmen nos amosa. Bueno, qué maravilla. A ver, creo que temos un experto na mesa, Manel, nestas incubadoras. Ti tiveches unha, me contabas, ou que? Tuve un par de incubadoras. E que tal se che deu a cousa? Moi ben, a verdad que sí. Bueno, con unhas especies mellor que con outras, porque, por exemplo, ti te pos aí a incubar, o que me incubaba moitas veces que eran as codornices, huevos de codorniz, ese salen igual que ratos. Cada 15 días... E tamén che saían como Mari Carmen, aí que abrías pero aquí non sabían que se moves unha ave, cando mueves moito unha ave, suele cagar, suele cagarte. O sea, non la muevas mucho. Pero a verdad, tamén teño que fazer un chamamento. Non me acordo a quen lle prestei, sei máis ou menos, a quen lle prestei a última incubadora que ainda non me devolviches. Acordate que era a mí, E outra cousa, vamos a ver, eso de incubar os huevos ahora na casa, ahora que temos unha lei que nos permite unha ducia, que tens que declarar ducia, media ducia, que facemos con esos pitos que nacen? Levámonos con partido de nacimiento, los levamos á Xunta, a quen, donde asentamos eses polos novos? Efectivamente, que aquí podemos xerar, María, na casa un exército de galiñas productoras, sí. Mentiño, a ver, pareceme maravillosas as incubadoras, pero non hai nada como a naturaleza, decía o Mari Carmen, imitar a galiña, como a galiña é tan inteligente que, aínda que parezca tonta, a galiña choca, cando choca, o único que quere é ir ao niño, e elas chocaban e poñíanse no niño, estaban os 21 días que había, os últimos días que non comían, ca ansia de coidar os seus ovos, da calor que lle daba, ti podías meter ovos de outra galiña ou dunha quica, e logo salían varias razas mezcladas. Era preciosa despois ver a galiña cos pitiños, uns negros, outros máis pequenos, outros máis grandes,
grandes, pero super inteligente porque non necesita nin que lle des a volta, nin que lle fagas nada. Ela estaba 21 días no niño e cumpliu o seu objetivo. Único que, ao mellor, algunha vez, si é verdad que se non estaba madura suficiente, abandonaba, porque son moitos días, e donde días que pasan fame, porque están ali, con esa ansia. Abandonaban ou, si, por exemplo, vían que non eran capaces de facelo ou porque os ovos non chocaban, abandonaban e xa está, pero ti podías cambiar os ovos para outra galiña. Unha maravilla. Que, Hugo, ti crees que o ritmo que vai o prezo dos ovos acabaremos todos na casa así xerando artificialmente poliños? Isto comentábamos outro día aquí no termómetro, é dicir, ante o encarecemento da carne do pescado, moita xente pasouse a comprar máis ovos, a consumir máis ovos. Agora vemos que, claro, que ante o aumento da demanda tamén suben os prezos dos ovos. Entón, estamos nun círculo vicioso que ao final, pois, non se descarta que a xente teña que... Galiñeiro na casa, como a que vimos hoxe. Non se descarta. Bueno, pois maravilla, hai un biquiño moi grande a Mari Carmen por amosarnos, non? Aí o seu galiñeiro e como incuba hai eses ovos. Bueno, por certo, que hoxe imos a contarlles outro asuntiño polo que